Imos facer agora unha demostración sobre as técnicas de RCP de reanimación cardiopulmonar para nenos. Estamos falando, lembrade, de unha persoa entre o primeiro ano de vida e os 8 anos de vida aproximadamente, e algo que podemos ter en conta tamén, se non sabemos a idade da víctima, é a morfoloxía do seu corpo, non? É dicir, o tamaño que pode ter ou incluso a aparición, importante isto, de signos puberais, crecemento das mamas nas nenas, vello axiliar nos nenos, non? Esta clasificación nos determinará a forma de facer a reanimación cardiopulmonar en nenos. Lembramos, o tendes na documentación, que os nenos normalmente fan paradas cardiorrespiratorias de tipo asfíctico, é dicir, que primeiro deixan de respirar e a consecuencia desto se lle podería parar o seu corazón. Entonces a forma de facela é similar, pero atendendo a esta característica. Como sempre, comezamos, imos asegurarnos a comprobar que o lugar é seguro, ben, antes de actuar. E as dúas comprobacións que temos que facer son exactamente as mesmas. É dicir, imos comprobar se este neno, esta nena, está inconsciente, ben, e a continuación imos comprobar a presencia de signos vitais. Vale, comezamos por aí, non? Nos comprobamos que o lugar é seguro. Lembrade, tocar, non? Asicar, berrar. Hola, hola, como estás? Hola, me escoitas? Ben? Se non hai resposta de ningún tipo, é dicir, se non emite sons, se non se move, o que imos facer é, como antes, tratar de, se hai alguén que nos pode escoitar, berrar para pedir axuda, porque con independencia de que teña signos vitais, é dicir, que poida estar respirando, esta situación que non contesta, é dicir, situación de inconsciencia, é sumamente grave ou tan importante como para que justifique a necesidade de solicitar igualmente os servicios de emerxencia. Por lo tanto, que imos facer? Pois, no momento en que facemos esta comprobación e veramos para pedir axuda, exactamente igual, non? Maniobra de apertura de vía aérea, fronte queixo, aí, nos achegamos, e sentimos na nosa cara se respira, non? E escoitamos se hai respiración e, sobre todo, se hai elevación do tórax. Correcto. Si consideramos ou dudamos de que poida ter presencia de signos vitais, tras eses 10 segundos, non, de comprobación e observar o seu aspecto, pedimos a esa persoa que chama ao servicio de emerxencias, lembrade, sinalar co dedo, chama ao servicio de emerxencias ao 112 ou 061 e dille que hai un neno que está inconsciente e non respira. Con esta información esa persoa tería o suficiente como para poder chamar ao servicio de emerxencias. Correcto. Pois empezaremos coas manobras. Aquí a primeira diferencia na secuencia de actuación. Tendo en conta o que decíamos, que a posibilidade de que este neno teña unha parada cardiorrespiratoria de tipo asfíctico, pois o que imos facer é comezar, agora sí, coas ventilacións, 5 ventilacións de rescate, para logo continuar coa secuencia de compresións e ventilacións. Entón, cabeza ligeramente hacia atrás, taponamos o nariz, abrimos ben a boca e sellamos ben cos nosos beizos. Respiramos normalmente durante un segundo. Imos facer 5 ventilacións de rescate. Aquí a diferencia, unha das principais diferencias co RCP de adultos, non? Unha vez, dúas, ata 5 veces, vale? 5 veces e comezamos a secuencia de reanimación cardiopulmonar. Exactamente igual. Outra diferencia, o tamaño do corpo da víctima, para evitar provocar lesións incompatibles coa vida, de gran magnitud, non imos facer as compresións torácicas cos dous brazos, sino que con un brazo só. Entonces, igualmente, vale? Si estamos sós e non temos ningún elemento máis co que ventilar a víctima, imos facer a mesma secuencia que con adultos, 30 compresións e 2 ventilacións. Si hai outra persona que colabore con nós, si temos materiais para ventilación que non se xa boca a boca coa víctima, podemos cambiar esta secuencia para 15 compresións e 2 ventilacións. É dicir, se estamos sós e non temos a experiencia suficiente nin medios para completar esta ventilación, facemos como se fose cun adulto, vale? É dicir, facemos exactamente a mesma secuencia de 30 compresións e 2 ventilacións, pero eso sí, vale, un solo brazo. Ben? Si se trata de un neno no que podemos contar con eses medios e temos unha segunda persoa que nos poida axudar, pois facemos 15 compresións e abrimos a vía aérea, 2 ventilacións, exactamente igual que antes. O que imos facer é seguir con esta técnica ata que
pues este neno ou nena recupere algún signo evidente de vida, vale? Que se mova, que comeza a facer intentos para respirar, por exemplo. Podemos deter esta reanimación cando alguén se achega a sustituir estas manobras, por exemplo, os propios servicios de emerxencia, ou ata que non podemos máis, vale? Estas serían as diferencias ao respecto da soporte vital básico en nenos. Lembramos, entre 1 ano de vida e os 8 anos.